O Porto do Son regresa ao pasado coa Feira Celta. Viviránse 3 días de cultura, historia e espectáculo nunha das celebracións máis agardadas do municipio. O verán está cheo de propostas festivas e o Concello de Porto do Son ten algunhas das máis potentes do calendario. Este mes de xullo, concretamente os días 24, 25 e 26, o municipio converterase nun auténtico poboado celta grazas á súa Feira Celta. Trátase dunha cita consolidada no calendario galego na que veciños e visitantes mergullanse na cultura e nas tradicións de época. Durante 3 xornadas, veciños, veciñas e visitantes poderán disfrutar dun mercado de artesanía, gastronomía e cultura para toda a familia. A Feira Celta está nun entorno privilexiado. As súas rúas estreitas forman parte da historia de Porto do Son. Están ligadas á tradición pesqueira, cando o seu diseño facilitaba a tarefa do secado do peixe. A Feira Celta supón un impulso para a hostelería, o comercio local e o turismo. A programación arranca o 24 de xullo coa apertura oficial da feira, o campamento celta e o mercado de artesanía. A xornada inicial pecharase co espectáculo Subumbra e un show de lume. Darase paso ao sábado, o día máis intenso de actividades. Haberá exhibicións, obradoiros, desfiles, recreacións históricas e espectáculos itinerantes. Unha das citas máis destacadas será a Celta Reis, unha carreira de obstáculos deseñada especialmente para a ocasión, e a noite estará amenizada por errantes, montaxe de lume de gran formato. O día 26, domingo, será a última xornada desta Feira Celta 2026, e non faltará música, obradoiros, pasarrúas e exhibicións. Desde o Concello queremos convidar a todas aquelas persoas a vir disfrutar da Feira Celta, disfrutar de Porto do Son, do fermoso pobo de Porto do Son e da súa xente. A Feira Celta que hai aquí en Porto do Son pois non é moi común, é diferente a outras feiras celtas das que podemos disfrutar de materiales, de actuacións que noutros sitios non hai. Ademais, ten unha programación pensada para todos os públicos na que se destaca a tradición, o patrimonio e a cultura, para converter a Porto do Son nun punto a visitar este 24, 25 e 26 de xullo.